E na Ribeira Sacraluguesa seguen buscando o mozo que desapareceu onte á tarde cando emborcou o seu caiac no río Miño, no encoro dos Peares. O dispositivo de busca Andrea retomouse á primeira hora desta mañá. Sí, efectivamente, agora hai uns minutos unha patrulla acuática acaba de voltar dun operativo de busca e coñécese que este mozo segue aínda en paradoiro descoñecido. O seu primo, con quen ía onte no caiac, foi quen de chegar ata a Ribeira e mesmo de achegarse ata a parroquia de Cova, neste concello lucense de Carballedo. Ali puido pedir auxilio, mesmo foron os propios veciños do lugar os que alertaban o 112 cando xa pasaban as 4:30 da tarde. A orografía deste lugar leva dende onte complicando estas tarefas de busca, sobre todo pola profundidade que mesmo chega a superar os 60 metros. Polo tanto, eses esforzos estánse centrando tanto no aire como na auga a través dese helicóptero da Garda Civil e tamén dos axentes de buceo. Foi hoxe contra as 8 da mañá cando a Garda Civil retomou o operativo de busca despois de estar onte durante toda a tarde. Hoxe tamén estiveron participando os axentes do Seprona e do Grupo Especial de Actividades Subacuáticas. Os servizos de emerxencia retomaron a busca do mozo que desapareceu na tarde do luns en augas do río Miño ao emborcar o caiac en que navegaba co seu curmán preto do encoro dos Peares. A Garda Civil é quen coordina o operativo que se puxo de novo en marcha a primeira hora da mañá. Tenemos medios aéreos, medios acuáticos en la búsqueda de medios terrestres. O terreo nesta zona da cabeceira do encoro dos Peares é tan escarpado que fai moi complicado o acceso ao río. Por iso son fundamentais os medios aéreos e acuáticos que se están empregando para completar o rastrexo por terra. Tenemos varias patrullas terrestres por la demarcación, por las riberas. Paralelamente tenemos el helicóptero y el grupo especial de actividades subacuáticas nuestro, y también medios de protección civil en el agua y algunos en zona terrestre también. Des que saltou a alerta o luns sobre as 4 da tarde, a máis da Garda Civil participaron na busca bombeiros de Chantada e Ourense, do GES de Ribadavia e voluntarios de Protección Civil de Parada de Sil, o Sabiñao e Monforte. Tamén colaborou desinteresadamente algunha empresa das que fan rutas turísticas por esta zona, aportando as súas embarcacións. A busca da tarde centrouse nas beiras próximas á zona en que un dos rapaces que ían no caiac dixo que tiveran o accidente. De entrada, confiábase en que o desaparecido poidese chegar tamén a nado ata a terra. Pero o intenso rastrexo realizado ata que fixo de noite non deu máis resultado que o achado da embarcación en que os dous rapaces veciños de Lugo se achegaron a padexar nas augas do encoro.